O Concello de Sanxenxo volveu ás cifras prepandemia de turismo. A vila rexistrou un 91,5% de ocupación media nos hotéis no mes de agosto, unha cifra que é a segunda mellor da súa historia tras a do 2018. O balance do mes de agosto foi moi positivo porque, bueno, hemos acadado ao final un 91,54% de ocupación, nos marcábamos a meta de estar por riba do 90%, polo tanto cumplimos con creces. A verdade que foi un mes de agosto moi bo, o xulio tamén foi bo, porque ao final cerramos con un 76% de ocupación, e ao final entre xulio e agosto, pues, bueno, estamos por riba do 80%, que para nós é unha cifra resañable e importante. Dende o CES sinalan como a clave deste éxito houbo traballo do sector durante moitos anos. A clave é o fruto do traballo de moitos anos de esforzo do sector e tamén por parte do Concello, de todo o esforzo que se fai para ter todo en condicións e sobre todo, bueno, pois que o sector de Sanxenxo, o sector turístico de Sanxenxo e hosteleiro de Sanxenxo leva moitos anos facendo os deberes, apostando pola calidad, polo bo servicio e polo tanto, ao final, a imaxe que se leva a xente de Sanxenxo sempre é boa, eso fai o boca a boca e fai que a xente volva, que temos moi fidelizado a nosos clientes. Outra das claves é o regreso do turismo portugués. Hemos recuperado outra vez o turismo portugués, que para nós é moi importante, porque prácticamente é noso turismo estranxeiro, e a verdade é que hubo moitos en xulio, en agosto e agora tamén en setembro. Precisamente, para o mes de setembro, dende o CES agardan manter as boas cifras. Preséntase ben, sobre todo nesta primeira quincena, sobre todo hasta o día 10, a ver se o tempo é un pouco benévolo con nós e tamén nos axuda, porque, bueno, a xente que ven agora en setembro, aínda que ven con outra percepción, tamén ten ganas de un poquinho de playa, e despois, bueno, pois moitos establecementos tamén está habendo unha certa recuperación no tema das excursións, nos grupos organizados. Pero a tempada non remata nin co verán nin con setembro. O sector ten a vista posta na Ponte do Pilar e na Festa do Marisco do Grove, que leva a moitos visitantes a instalarse en Sanxenxo, ampliando a tempada ata outubro.